damas e cabaleiros, imos empezando xa arrancando o concerto, xa que todos están sentadinhos xa na butaca. En primeiro lugar, como é de rigor, hai que agradecer a presenza de todos vostedes que están neste famosísimo día que tivemos de 29 de decembro, compartindo un pouco de música e de cultura, esa música e esa cultura que tanto se apoia desde o Concello de Vigo, que é quen organiza e apoia a organización destes concertos de Nadal, que, según teñen os seus programas de man, iniciáronse onte co Orfeón Rei Vivero e a Unión Musical de Valladares, e continúan hoxe co Orfeón Airiños de Vigo e a agrupación musical Atlántida de Matamala. Saudamos o señor alcalde Abel Caballero, que se non está, estará ao chegar, e a concelleira de Festas e Turismo, Ana Laura Iglesias, que está por aquí. É o Nadal un tempo de amor en todas as súas versións, do amor que todos sentimos dun e do outro xeito. Así o ten reflectido a humanidade ao longo de toda a súa existencia a través, sobre todo, da expresión artística. No caso da música, isto torna-se máis evidente cando se ven implicadas dúas artes, música e literatura, como é o caso da música vocal. Neste concerto tan cargado de emocións, a primeira mostra de amor ven da man das panxoliñas que nos ofrece o Orfeón Airiños de Vigo. Unhas panxoliñas que recordarán a todos a natividade, un momento porque pasamos todas, absolutamente todas as persoas, ainda que non o recordemos cando nos ocurre, pero que sí que lembran as nosas nais con sufrimento agarimoso e de delicia. Unhas panxoliñas que en cada cultura, en cada país, cantanse de diferente xeito e que para este concerto veñen da man do Orfeón que antes dicía. Tal como teñen os programas de man, o Orfeón Airiños de Vigo, composto polas corales de Cabral, Alcabo, Navia e Matamá, ofrecerálles esas seis panxoliñas que estarán virando a man dos seus directores, Civil Iquequicaite, Marisa González Monroy e Enrique Lorenzo Vila. E como que viñeron vostedes a escoitar en música, non a mí falar, quedo na compaña deste Orfeón Airiños de Vigo e a primeira parte deste concerto de Nadal. Thank you.
Bueno, pois merecedísimos aplausos para o Orfeón Airiños de Vigo. E antes de continuar con esta segunda parte do concerto, si, agora sí que está o alcalde Abel Caballero, así que eu quería invitarlo a que el que sempre le gusta estar tan en contacto cos vigueses, que suba e les dirixa unhas verbas, nos dirixa a todos unhas verbas. Quería subir ao estrado para desexarvos a todas e a todos felices festas e magnífico ano 2017. Porque a mellor forma de pasar as festas e de prepararnos para recibir o ano 2017, sin dúda, é con música, é con orquesta, é con orfeóns, e con voces, e con cánticos, e con Airiños de Vigo e a banda de Matamá. E con un concerto excepcional que hoxe temos o privilexio de escoitar, de disfrutar. Mellor dito, querido Enrique, queridas directoras, teñen o privilexio porque hoxe é xoves. E hoxe xoves eu teño televisión ás 10 da noite. O que significa que un rato me teño que ir. E claro, aquí compito eu contra Enrique, porque eu estou na tele e a maior parte de meus espectadores e espectadoras están aquí. E este é un conto. O sea que podríamos poner tamén a tele pequeninha ali para que nos descansos poidéramos seguir o programa. Non, merece moito máis a pena estar aquí e escoitar Orfeón, cierta banda e estes magníficos intérpretes, magnífica música, e disfrutar como nos gusta en Vigo, en todos os lugares de Vigo, en todos os vigos que fan Vigo, que hacer a música, fabricar a música, ser música, escoitar a música e disfrutar. Por eso é un privilexio estar aquí hoxe con este Orfeón, con todas estas voces que lleres, estes homens con unha voz excepcional, cas directoras, co director, co Acopobi e con esta festa permanente. Dentro de uns poucos días arrancamos o 2017 e será un ano que suceda o que suceda, se xa bo, mediano, regular, nos o vamos a vivir con música. E o seguiremos vivindo con corales, con orfeones, con bandas de músicas, con conciertos, con grandes conciertos. E aquí, no Mar de Vigo, tantas e tantas veces, pero en tantos outros lugares nos que vamos facendo todos estes concertos. E somos unha gran familia que nos vamos vendo cando son estes grandes concertos aquí xuntos tantos e tantas e outras veces en lugares máis, en espacios máis cativos, nalgúna iglesia, nalgúna capilla, un concierto ou en outros lugares de tantas asociacións de veciños e de tantas parroquias de Vigo, de tantos lugares de Vigo. Pero ao final nos sentimos unha gran familia, a familia da música, a familia da cultura, a familia do campo. E un dos grandes privilexios, unha das grandes alegrías que eu teño da alcaldía, é poder estar en esta cidade, ser alcalde desta cidade, e poder disfrutar de todas as voces, dos orfeóns e das corais. E disfrutar de a vosa compañía, da vosa amistade. Porque en este tempo fixémonos amigos, nos conhecemos a maior parte, e xa vamos sabendo cando está un, cando está outro, que falta, que non pode estar. Vamos sendo esa familia que constituímos as corais e a música. E por iso, os quero desexar de corazón boas festas, feliz ano 2017, porque eu que desexo para este ano para todos é que sexamos felices. Ser felices e facer felices os demais. Porque seguramente iso é o mellor da vida. Feliz ano 2017. Parabéns.